Boiro conta con novas actividades para os próximos días. Damos conta delas. En Boiro xa está aberto o prazo de inscripción para participar en Ofimática que se vai desenvolver na aula CEMI de Boiro. O curso de Ofimática Divertida vai se levar a cabo entre os meses de febreiro e suño para nenos e nenas de 8 a 12 anos. O prazo de inscripción está aberto ata o 23 de xaneiro. O modelo de solicitude pode descargarse na página web do Concello. Por outra banda, o Benres 17 de Saneiro, ás 11.30 terá lugar o programa Mentori na Casa de Cultura de Boiro. Trátase dunha actividade para o alunado do IES a cachada. Esta será a última sesión do programa Mentoring Creativo, pensado para elevar a mocidade de Boiro proxetos e experiencias emprendedoras. Rematamos este primeiro bloque informativo. Damos paso agora aos deportes.